veña, xa está, vai indo ti, veña, vai. Que non, papá, que quero falar eu co médico, que tu vestille que entender mal. A ver, muller, pero estou che dicindo eu que ainda non estou senil, non estou nada. Que non mexo por min tampouco, ben sei o que me di o médico. Pero, papá, é que me extraña moitísimo todo iso que lle dixo o médico. Pero é médico ti? É médico ti o que? Es como a tua nai que todo lo sabe, todo lo entiende, caralho. Veña, vai, te díxame a mí solo que xa estou eu co médico e xa está. Papá, que non, que quero falar eu co médico e que me explique a min todo iso. Dios, esta muda, non? Hola, que tal? Que tal, don Luis? Hola, Que tal? que tal? Hola, don Luis? Ben. A filla. A filla. Marga miña rapaza, Que tal, como Margarita. estamos? Margarita. Que tal, don Luis? Como estamos? Bueno, Mire, pues... doutor, queríalle comentar que o martes pasado... Sí que estuvo aquí don Luis a semana pasada, que tiña molestias ao orinar, ¿no, don Luis? Sí. Sí. E foron as molestias ou que? Total, Sí, xa non teño moi nada. ben. Que tiña aquí apuntado tamén que tiña tos. Sí. Que pasa, non lle fixo ben o xarabe ou que? Sí, no, tos xa non ten ninguna. Sí, pasoulle a tos, non? Que vexa que tiña fiebre, A semana pasada que estuvo aquí tiña un pouco de fiebre, unhas décimas. Que tal os supositorios? Non nos provei. No, a fiebre... No, Pero baixoulle a fiebre, Sí, non? ao día seguinte xa tiña moita Bueno, menos. pues está bastante Que ben, era don unha Luis. talla jarando supositorios e non... Bueno, don Luis, bueno. Chorábamos de Entón, cale... Entón, cal é o problema? Pois mire, doutor, queríalle comentar que me extrañou moitísimo o consello que lle dou ao meu pai. O de que? Que usted dixo a meu pai que tiña que ir a un local de alterne despois de cada comida. Non che dixo eso, papá? Sí que me dixo, e se o di o médico, que ten que ser, ten que ser. Pero que lle dixen eu que tiña que ir despois de cada comida. Eu sei que tiña ardores do estómago, pero que tiña que ir despois de cada comida a un local de alterne. Sí, el chegou o martes á casa e dixo, o médico díxeme que tiño que ir a un puticlub despois de todas as comidas. E estou no levando a rajatable, sí. No. Díjolle máis, a min vaime ben, pero o tratamento, pero o problema, por exemplo, é a primeira hora. Ás 9 da mañán, peto e non me queren abrir. Pero me extraña moito que lle mandara a vir de puticlús para os ardores do estómago. Pódeme deixar a receta? Mandoume usted, bueno... Es que me extraña moitísimo. Deixeme a receta, que ao mellor, ou a veces escribes tamén rápido. Teño aquí varias. Sí. Pero que lle mande vir a un puticlús para o ardor do estómago. Sí. Luis. Sí. Luis. Dígame. Sal de frutas. Eso. Sal de frutas. Dixelle eu. Luis, sal de frutas. Eu pensei que puña... Xa. Sal... Nada. O sea, que... Non pasa nada, que é un malentendido. No, malentendido non, que hai que escribir ben para que se entenda, porque cantos anos estudiou, non sabe escribir. Non pasa nada, que se entenda ben. Malentendido non pasa. Pintámolo parvo por culpa túa, papá. Casi gasto a pensión deste mes todo en Cuba Libre na carretera de Pontarías. Bueno, non pasa nada, é un malentendido. Perdoe, tranquila. Só lle quería outra dúda pequena que teño. Sí. Como pode ser que meu pai Seu pai teña que eyacular 10 veces ao día? Pero mandei eu que eyaculara 10 veces ao día. Sí. Poño na receta, sí. Que eyaculara 10 veces ao día. Non mostrei, a verdad que... Pero a mí o que máis me jode é o que teño sono cambiado. Porque para eyacular 10 veces ao día teño que levantar ás 6 da mañán, porque senón non me dan as horas. E díjolle máis, hasta a segunda ou a terceira ainda voto, pero despois de aí para diante xa nada, Claro. Non sei se convalida. Usted ten que entender... eu vexo rarísimo que lle mandara eyacular 10 veces ao día. Claro, é que usted ten que entender que ten 88 anos, viudo. Nós temos unha veciña que sempre nos bota unha man en todo, e nesto nos está axudando tamén. Conchita, a verdad que eu non lle teño nada que dicir, porque intención poña toda, pero xeito non lle dá ningún...
ten que perdonar, pareceme rarísimo que lle mandara... Pois eyacular 10 veces ao día. Podeme deixar a receta? Teño. Que lle mandara eu eyacular... Sí. Don Luis. Que? Maracuyá. Que comera maracuyá. Mi madre querido. 10 veces ao día, po estómago. Maracuyá. Pois mira o que entendín eu. Eyacular. No. Pois viña ca idea de que me deran unha crema ou algo, porque teño son carne viva. Bueno, É normal emocionarse, é normal. E iso que usted non o viu, pero a miña filla e Conchita, cuidado, Bueno, por que? Nada máis, non? bueno, don Luis, non pasa nada. A mí xa me extrañaba porque estaba eu atando cabos de que non é moi bo ese esfuerzo para o estado no que estou agora. Como? O estado que está usted? En que estado está ahora? Estou en estado de xestación. Me dixo usted. Dixen eu que estaba usted en estado de xestación. Sí. E é normal, a miña Estaba edad... usted preñado. Sí, a miña edad é un riesgo. Eu xa me extrañaba facer ese tipo de esfuerzos, é un riesgo, claro. Pero que lle dixen eu que estaba embarazado. Si, díxome usted, dixo. Que estaba en estado... Pero, a ver... Xestación, estado de xestación, eso. Pero digo eu, e pas te molestias? Igual. Moitísimas. Tirou un tabique dunha habitación para facer unha habitación para o neno e as obras na casa sempre son un trastorno. Molestia. Un albañil na casa... Pero que vai ter un neno será psicolóxico. El pode ser o que queira, con que estudie de grande que ten el que faga o que queira. Eu tampouco aí lle vou pedir nada. Estou mirando aquí o informe. Eu cando lle dixen a usted que estaba en estado de xestación. Igual non se me nota porque é de botar de 2 meses ou así, non máis. Pero cando lle dixen eu que Dixo estaba en mo estado cando de a última xestación? vez que tuvemos falando, non sei se acorda, que me preguntou e dixen eu, estuve traballando na Renfe 40 anos na estación en Monforte. Que lle dixen eu, teño estado nesa estación. Teño estado nesa estación. Pode ser. Pois que alegría, usted non sabe a alegría que tiña eu pola chegada da criatura. Dios, pois a ver agora que fajo da miña vida. É que entendes todo ao revés, papá, entendes todo ao revés. Que carallo. Non pasa nada. Ten usted que perdonar, Vou deixar son isto aquí, cousa... Queres? Que fai? É que eu estaba facendo os patucos ao neno. E, bueno, tiña algo de tempo entre a eyaculación e a verdad... Non me extraña que este usted No, tiño, a verdad que levo un trajín que non Bueno, é normal. seu pai está moi ben, comer sano, andar 2 kilómetros cada día. Estaba andando Pa todos os onde? días. Pos puticlub. Iba todo o tempo andando. E alimentación e eso, e cuidarse. Vale? Doutor, perdoe, por molestalo con estas historias, pero son unha ultimiña cousa que... Díxolle usted a meu pai que tiña que beber 10 vasos de viño á comida. E o vello colleme cada borrachera que non... Mandei eu beber 10 vasos de viña á comida. Sí. Parece moitísimo eso. Enseñalle a Bueno, receta. po ritmo de vida que levo tamén. Esta é a receta miña. Sí, é a receta que me fixo usted por 10 vasos de viño. 10 vasos. Sí. Sí, o un é meu. Bueno, Pero o cero, quen fixo o cero? Eu puxenlle un vaso. Alguén lle puxo un cero aquí. está me doendo a perna, non sei se terei cáncer no tobillo, Ai, Dios mío. Dis cada cousa, papá, por favor, 10 vasos. Non, Tô toma- non me bebería 10 vasos de viña á comida. No. No. Tô- Menos mal. Nada, estou tomando 15 ou 16. Home, se...
Porque toma 15 ou 16. Porque se der fan ben 15 ou 16 así estou. Nada, non se preocupe. O informe tal como... Pare. Pero estou vendeu aquí que o seu pai dinlle unha semana de vida hai 10 anos. É verdade iso, papá? Eu tampouco non sei, sabe Dios, non me acordo. Eu non estaba pendiente de todo, tampouco, non. Si, me acordo ben que tiña un fallo multiorgánico e dixenlle eu que lle quedaba unha semana de vida a 10 anos. Este home, seu pai, tiña que levar 10 anos morto. Pero ti que? Faz o que che dá a gana? Manda o médico morrer ou non morre? Despiste! Pasa para casa! Despiste!